catro rodadas. No ido social, faremos unha enquisa do impacto da COVID na economía galega e tamén faremos pagamentos anticipados de o 50% da subvención concedida sin necesidade de aval. O prezo de venda, o estado de conservación, as fotografías, e a do pasado ano e un 56% máis que o inicio da legislatura. O energético da exportación vai a ter un aforo energético aproximadamente de 1 millón de euros do ano 2021. Vamos cañando meses, as veces esto se convocaba a mediados de ano, ahora o convocamos que vive no rural. Seguimos no ámbito do sector privado. Aprobamos as bases a aquelas personas que queran mercar unha casa, unha aldea, que vamos a ter boas noticias, porque cando hai información, trata de cofinanciar novos títulos de cinema e ou de televisión, de titularidade de concellos emprendedores, e vamos a basar na superficie do polígono na un concellos económicamente máis desfavorecido. Con estos dos propietarios de explotacións canteiras e de titulares de explotacións agrarias. Seguimos traballando nos hospitais e hoxe volvemos a dar un salto adiante no compromiso inequívoco dun novo hospital na Coruña. Se trata de a maior infraestructura que vai acometer o Servicio Galego de Saúde nesta legislatura, ademais do Hospital de Montecelo, 130 millóns, e do Hospital Arquitecto Marcide, preto de 100 millóns de euros, máis outros 57 millóns no Hospital de Ourense, máis ampliación do Hospital Clínico, pero certo verdad é que o investimento no Hospital da Coruña superará os 430 millóns de euros. Pois ben, vamos a doblar a superficie do Hospital da Coruña con este novo hospital, 225.000 metros cuadrados de superficie, o que supón 108 salas, incremento, 108%, perdón, de salas e de postos de urxencias, incremento do 50% de consultas, de box de observación de urxencias, un 15% máis de camas disponibles e un 55% de habitacións individuais. Aprobamos o decreto que prorroga os orzamentos do ano 20 para o primeiro mes do ano 21 ata que teñamos as contas públicas definitivamente aprobadas no Parlamento de Galicia relativas ao exercicio 21. O retraso na entrega de información do Goberno Central supuxo para a inmensa maioría das comunidades autónomas a necesidade de prorrogar os seus presupostos, polo menos durante as primeiras semanas do ano 2021. Se garante con esta prórroga o normal funcionamento das administracións públicas, administración sanitaria, educativa, servizos sociais. Se garante a retribucións, por suposto, dos empregados públicos, as prestacións de dependencia, as prestacións de risca, o pagamento en tempo dos proveedores. Se posibilita tamén os expedientes anticipados de gasto. Neste Consello da Xunta traemos varios expedientes anticipados de gasto, como consecuencia que temos os orzamentos novos presentados na Cámara e que nos posibilita xa poder iniciar expedientes con cargo o presuposto do ano 21. Non podemos pagalos, evidentemente, mentre non teñamos aprobadas as contas, pero esta prórroga do presuposto do ano 20 máis os expedientes anticipados de gasto do presuposto do ano 2021 posibilita que a Xunta de Galicia siga funcionando con normalidade a pesar de que teña 4 semanas de retraso na aprobación das contas do ano 21.